570 kilos de ameixa babosa farán as delicias dos que esta fin de semana se cheguen ata Campelo. A parroquia poiense acolle a súa festa gastronómica dedicada a este bivalvo, extraído da ría de Pontevedra polas mariscadoras de Lourizán, Campelo e Raxó. Sabemos que estamos falando dun produto estrela da ría, dun produto para min de luso, porque ahora mesmo é un produto de luso tal os precios que colle xa de venta en Lonsa, que estamos falando da ameixa babosa da ría de Pontevedra mercada directamente a Lonsa de Campelo, é dicir, que mercada directamente a mariscadores e mariscadoras da nosa ría. O sábado e domingo poderá degustarse na carpa gastronómica en 3 elaboracións, con arroz ou fideos a 7 euros a ración ou a mariñeira a 9. Pero a festa da ameixa de Campelo non é só gastronomía, as actividades arrincarán xa o venres. Temos o acto inaugural coa edición desta edición número 31, coa entrega de un homenaxe ás mariscadoras e mariscadoras xubilados no ano 2017, tanto mariscadoras da pé como mariñeiros ou mariñeiras da frote ou mariscadores da pé, e das 3 cofradías da ría de Pontevedra. A festa fusionase este ano co festival musical coas actuacións de Treixadura, Andy Lucas e Claxon durante a fin de semana. No programa tamén repite o desembarco pirata pensado para todos os públicos. E que realmente esta festa o Concello faina para promocionar dúas cousas. Primeiro, promocionar o pobo de Campelo, o pobo do Concello de Poio turísticamente, que si é unha promoción. E outra cousa importantísima para nós é promocionar o que é un produto estrela da nosa ría, como é a ameixa, do que vive tanta e tanta xente no noso concello. O edil de turismo apuntou que verá 1.500 prazas de aparcadoiro gratuitas distribuídas en varias fincas de veciños cedidas para a festa. Ademais, a Policía Local porá en marcha un operativo de tráfico que restringirá o acceso rodado á Praza da Granxa. Poderase chegar a través das rúas Padre Avelino, Beiramar, Camiño Campo Loncras e Pedro Soto Couselo.